E para aclarar... Bo día. Na mañá de hoxe imos ter unha tertulia ben concurrida, xa que estamos prácticamente ao completo de asientos. Xa poucas plazas nos quedan para encher isto. Bueno, quédanos unha bastante relevante. Bueno, pero esa temos guardada para cando Xaquín. recupere Xaquín A plaza. a posibilidade de vir. Non queda unha plaza, queda a A plaza. praza. Penso que hoxe é a 25 vez que nos vemos aquí e que nos Vixésimo escoitamos. quinta. 25ª. Ben falado. Con ten que corrixe xa está arreglado. Claro. Bueno, hoxe vamos a tratar dos temas da actualidade do lío este do de regularizar aos migrantes, que si votan, que si non votan, a lei de netos e todos estes temas. Tamén vamos a falar da protección da intimidade dos datos nosos de cara ás redes e aos políticos que fan uso deles de xeito inadecuado. E tiñemos algunha outra cousa, non? Para falar. Venezuela. O da catástrofe de Venezuela, que tamén imos falar deso, e para o cal estamos hoxe Manolo Doval, Carmen Romero, Ana Santiago, Anxos García Fonte e Emilio Romero. Sin máis empezamos por quen queira. Todos caladiños como petos. Procurade non esperar a rematar, para ir falando. Pero, falade, pero... Empezamos polo que empezamos. Por que empezamos? Polo de Feixóo e a lei de netos e que si valen as votacións ou non valen. Estábamos acostumados e acostumadas ao teu guión. Claro. Empezabas a ler a Cando retrousa tiñamos aí e un punto agora... único e agora temos varios Déxanos puntos. vendidos e vendidas aquí. Bueno, Mira que si queredes empezo dando... Veña, Pues veña, empeza, fai o sonor, a honra como sempre. Bueno, escoitando cousas que se escoitan estes días, os que somos medio xordos temos a facilidade de que como escoitamos menos, pois as tonterías tamén son menos que os que tedes bo oído. Entón, agora que se fala de que si poden votar os migrantes ou regularizados ou non poden, se os netos están regularizándose e lles dan a nacionalidade para gañar as próximas eleccións os socialistas, non sei que tal. Bueno, eu só vou lembrar que de sempre o Partido Popular, a anterior Alianza Popular, aproveitaron todos os centros galegos de América para facer proselitismo cara ás súas candidaturas. Foron eles quen empezaron a dar voto a aos descendentes de galegos que había por aqueles mundos e facendo unhas campañas fortísimas, copando os centros galegos de todas esas nacións para facer proselitismo, porque para mellorar a vida dos que estaban ali e para facer un traballo cultural forte da nosa lingua ou da nosa cultura tal, eso non foi o que pasou. Entón que hoxe falen de que si van a aproveitarse para as eleccións tal, non sei, os que manipularon, manexearon, controlaron, fixeron votar a mortos, a enfermos, aos internados nos xeriátricos. Home, que den clases, nin siquiera que se atrevan a falar dese tipo de cousas, e menos un home como Feixóo que foi absoluto responsable de todos estes movementos. De momento non vou falar máis, pero teño preparado unha boa tira, así que idelle dando. Bueno, Feixóo, el foi o encargado de correos, é dicir,
e O mellor comunicacións. o mellor é que nos está falando das cousas que baixo a súa responsabilidade ocorreron tempos atrás, e agora que non o controla, ten medo que outro faga outro tanto. Eu, francamente, penso que toda esta campaña de intoxicación informativa responde a que non as teñen todas consigo para as próximas eleccións. Aínda que oficialmente nas enquisas que se publican van vai gañar a dereita máis a ultradereita, é dicir, habería un cambio de rumbo bastante radical na composición do Parlamento. Eu penso que eles manexan enquisas internas en que non lles dan unha victoria moi... ou non lles dan a victoria, francamente. Non lles dá o resultado que eles esperan. E, polo tanto, convenlles xa desde agora difundir toda esta serie de sospeitas e de sombras sobre unha parte dos electores que se ven obrigados a votar por correo. E aquí o deixo, vos diredes roda, por que onde corra o a roda. enfocades. Eu vou sacar a frase, sabedes que son moi de frases. E aquela de pensa o ladrón que todos son da mesma condición. Concordo contigo en que é moi probable que sepa o que pasaba cando era responsable de correos. Quero creer que xente de correos, non os carteiros e carteiras que nos traen as cartas a casa, pero sí que son quen de manipular. Sabemos o que pasaba nos centros galegos, sabemos os problemas que había para poder votar, conseguir as papeletas, todo eso, bueno, todo xa se sabe de moito tempo. Sí, pero está ben recordalo. Hai que recordalo, sí. Sí, porque aparte está metendo moita mentira, a imposibilidade de efectivamente facer acceder ao voto que está aí, non é unha entelequia, nin o cambio de lei vai a permitir outra cousa. E logo enfádame porque sobre todo nesta esquiniña que somos emigrantes natos, Sí, non entender a situación é que as nosas circunscripcións afectailles moito máis que o resto de España. Claro que sí. Eles o saben hai moito tempo e utilizan hai moito tempo, non é unha novidade. Por eso eu teño claro de pensa o ladrón que todos son da súa condición e isto é un feito. Pero tamén me enfada pola outra parte, non? Porque moitos de nós fomos emigrantes, temos familia, tivemos, o sea, que esas historias as podemos contar en todas as casas. Sabemos as dificultades de poder seguir participando e tamén sabemos como se utilizou a figura do emigrante retornado políticamente. Entón, realmente o tema é sangrante, que ademais eles utilizan agora como arma arroxadiza. Non sei, hai moitas cousas que escapan a miña comprensión, pero bueno, eu tamén o deixo aí. Eu, máis que nada, penso na diferenza que se fai de unha inmigración e outra, porque a xente que vive fora, que non vive no país e que leva probablemente moitos anos, non pode ter a mesma percepción que ten o mellor unha persoa que leva vivindo aquí, ainda que non este regularizada, o tempo que teñen censarse, todos os problemas que poñen para votar a xente que ao mellor leva moitos anos aquí e que non teñen posibilidade de votar. E logo, agora, como isto dos netos, que está falando de que voten os netos, que ao mellor nin saben onde está España, o sesgo ese que teñen a hora de interesarlles que vote unha xente ou outra, non? E é un pouco curioso. Saben onde está España, porque lles convén sabelo. Sí. É dicir, convenlles e contemplan sempre esa posibilidade de ter a nacionalidade española como unha vantaxe. As cousas como son, ter un pasaporte español abreche as portas de prácticamente todo o mundo. Falo do voto, máis que nada, cíngome a historia esta do voto.
non a que podan vir aquí, e, bueno, eu entendo que podan vir aquí, pero falo do sistema de voto que hai, e de que agora se fale de votar, que voten os netos, o mellor... No, eso xa existe. Por eso, vamos a ver, si se lles concede o pasaporte español, pois o pasaporte español non é só unha carta para entrar e sair, son todos os dereitos que temos os cidadáns españois. Eso non me vale como eles queren, unos sí e outros non. E aínda máis perverso, porque eu escoitei a Feijóo e pensei, pero este home non está ben da cabeza ou moitas voltas lle dan na súa mesa de reunións, poñendo en dúbida que, bueno, e los nietos de migrantes, pois depende, que van a votar los nietos de migrantes e exiliados de Cuba, os que quedan en Cuba, pero, entón, os de Argentina sí, os de Cuba non, los buenos, los malos, sí, que viven en Serrano, os de Venezuela que quedaron son chavistas, non, pero bueno, isto que é? Isto é selección... No, isto é fascismo xa, isto xa empezamos a perseguir a xente pola súa ideoloxía. Eles de todos estes anos teñen datos de como se vota en cada sitio. O sea, que eles xa teñen datos. É algo selectivo. Claro, eles teñen datos perfectamente claros de como se vota en cada país, claro. Porque xa levamos anos coa galeguización dos netos claro. Dos emigrantes. Entón Argentina xa teñen controlada, ben traballadinha, Uruguay, e Cuba non, e Venezuela non sei. Venezuela xa os teñen a todos, hai un porrón de xente. Que Manolo, a ver, que pensas ti? Sí. Manolo, ti pide permiso se se che dá ben, se non tampouco tens que falar sempre. Non sexas mecoso, veña. Comentábamos antes que todo este debate, que ademais é un debate onde se misturan 40.000 historias, pero eu creo que o trasfondo do tinglado é ao PP agora valelle calquera cousa con tal de zouparlle a Pedro Sánchez, está clarísimo, non? Porque fixadevos vos que un dos argumentos, por chamarlle de alguna maneira, que xa é chamarlle, que dá a él, dice que Pedro Sánchez pretende con este proceso de regularización ter unha saca de votantes. Bueno, mira quen foi falar, como diría outro, non? E despois que ele o vincula ao tema da Lei de Memoria Democrática, porque sí que é certo, e eu eso coñezo por algún caso, que xente que era moi reacia no seu momento, fillos ou fillas, ou netos ou netas de xente que fora represaliada, eran reacios a dar ese paso, non? Porque lles quedara tamén esa ferida e tal, e hai xente que agora mesmo ao fío da Lei de Memoria Democrática está facendo eso. Entón, comentaba delo agora, aquí hai quen está facendo contas e di, ata agora a cousa funcionounos porque quen nos votaban? Pois votábanos aqueles que cando levábamos 400 kilos de polvo, lles facíamos festa, lles dábamos $50 para que nos votaran, votaban todo o mundo a Manuel Fraga. Aí eu comentaba antes de empezar a tertulia, a testemunha que eu seguín porque estaba aquel día escoitando a Radio Galega, que era Juan Carlos Cambás, pianista, que é un excelente pianista, un señor nacido en Argentina, pero de pai asturiano e nai galega, que está agora mesmo en Galiza, e que nunha entrevista que lle fan na Radio Galega para presentar o seu traballo musical, bueno, sí, bueno, allí hacíamos tal, e nos llevaban allí, e nos daban $50 e nos votábamos. Naturalmente votábamos sempre a Fraga. Entonces, o dixo con tanta naturalidade, eu creo que a súa entrevistadora da radio debeuse de mover ali os fíos e tal. Entón, eu creo que é un pouco o exemplo do que está a pasar, non? Ou esas declaracións de Feijóo no ano 2022 que son a antítese do que está dicindo agora. Entón, só entende, se unha persona mal informada ou nunha persona incompetente ou nunha persona, xa non sei como denominala, ou que ten todo eso. O sea, que lle dá igual... No, el non está mal informado. Bueno, pues... el mistura, el intoxica adrede, que é o grave. En todo caso, eu digo que sí que hai
hai unha dúbida posta sobre as garantías democráticas e de transparencia que ten o voto exterior. Eso sí que é certo que hai moitas dúbidas, porque aquí nas eleccións do 89, ás 11 da noite había os resultados, e Fraga non quitaba a maioría absoluta. E ás 3 da mañá había outros resultados. Bailou un diputado en Ourense, e a maioría foi para Fraga, a primeira maioría que tivo Fraga. Polo tanto, eu creo que hai que dar un debate sí que de como se fai o voto emigrante, control democrático, etcétera, etcétera, tal. Agora, misturar eso con todo este tipo de isto, co que está facendo, que no fondo é lo que está dicindo, xa porque non se atreve a decir que non voten los moritos que trabajen pero que non voten. No fondo se está falando deso, dun argumento tal, e el é tan burro Manolo. Manolo, Claro. no, él é tan burro que é tan burro que mistura todo, e o mistura con un proceso no cal el non solamente ten que sabelo, é que el era actor protagonista de todo isto, non só porque fora presidente de Correos, É o que porque máis foi sabe de presidente da manipulación. Xunta e gastaba 120.000 euros en facerlle unha festa co París de Noia ali para que votaran. Eu vou contar unha anécdota que acordime agora, unha señora que foi exiliada, que era dali de Cervás, xa morreu a muller e máis o marido. O marido foi exiliado e ela tuvo que marchar para Francia. E sempre que viña no San Pedro, a min queríame moito, tampouco non sei por qué, eu ela quería moito, sei por qué, porque era unha excelente persona, e decíame, pois mira, cando nos hacen unhas romerías allí, que tal? Claro, entón eu decíalle, pero mira, estos son os que vos votaron fora e tal. Entón costaba caro, porque xa levaban ali 30 anos e xa casi o que máis valoraba é quen teóricamente se preocupaba por eles, non? Agora, remato, coincido, eles están votando contra e se as contas non lles dan. E como aquí xa lles vale todo, tira para diante. Vale todo con cartos públicos. Claro. Que todo eso que se facía polo mundo adiante era con cartos públicos. E xa vedes que cando se achegan as eleccións hai desplazamentos masivos a eses países para preparar as campañas con cartos públicos. A min contábame os rapaces dunha asociación dun concello de Pontevedra, non vou dicir cal, bueno, si queredes digo. Sí. El dixo burro. Bueno, é que é como o exemplo clarísimo do que é o poder do PP aquí en Galicia. É Valga. Valga é un sitio, bueno, está aí ao lado de Padrón Casgueta. Onde naceu Carolina Otero. Por exemplo, Carolina Otero. Teño un alcalde que levaba ali, non sei cantos anos, moitísimos anos, sempre, maioría absoluta, sempre tal. Enchían un avión de Valga, grupo folclórico, que sei, Airiños e Regatos, Pulpeira, cas súas caldeiras de cobre e todo, empresarios, asociacións de amas de casa, enchían un avión, iban ali a Argentina, facían unha romería e repartían os folletos. Isto era para a campaña de municipais. Eso, votaban todos, o sea, decidían os emigrantes, porque había moitísimos emigrantes que tiñan dereito a voto dese concello, e nada. E despois aínda se rían da xente da oposición, como que, vamos, na vida vades ter unha sola oportunidade porque temos isto xa controladísimo. E ves o caso de avión e de 40.000 sitios máis, claro, a influencia que ten esa xente é tremenda. Avión, o único concello galego que tivo un representante de Vox, que agora xa dimitiu, pero que tivo un representante de Vox, xente que non... O sitio dos ricos, pero a cuestión é esa, que eles poden falar do que pasa porque eles son os máis expertos, levan toda a vida chanchulleando nas eleccións. Cantas denuncias non van de... Todas as residencias que le daban... Eso é, pero era continuo, home, cada vez é menos porque o control, bueno, cada vez é menos. Non o sei, igual é menos que salen as noticias menos que antes, que igual eso tamén ocurre, que antes as noticias de todos ese carretaxe de votos eran continuas e agora hai menos, igual é porque para eso valen as subvencións tamén aos medios, para tapar todas esas cousas, pero os expertos pensan que os demais tamén van facer o mismo.
Claro, o que pasa é que cando estaba gobernando o PP, incluso tamén a nivel de Estado, eles entre o traballo que facían na Xunta, aí teñen unha persona dedicada en corpo e alma, que é Antonio Rodríguez Miranda, que non sei se é delegado, non sei que cargo É o ten e delegado tal. da migración. Sí, claro. que ese home é o que organiza todas Sí, as titiritadas esas de famosas, non? Entonces, eu supoño que agora o PP deuse de conta de que estando o PSOE gobernando en Madrid, tamén hai resortes que manexan eles, porque iso ademais é certo. Si cadra, pois a mellor con non tanta, non sendo Con tantas máis elegancia, con máis elegancia. con máis elegancia, non? Pero sí que é así. Sí. Entonces, claro, estes que pasa? Que xa puxeron a venda antes da ferida, non? Que é o que lle pasa a este home, non? Entón, por qué? Porque el xa ten esa malformación claro, é unha malformación mental, jolín. Excusatio non petita. Pero é sobrevenida, esa non é natural, é sobrevenida que lle ven de pensar que todos van facer igual que eles. Ora están estes e van facer igual que nós, entón xa tal, non? Pero claro, eu penso que, non sei quen o decía outro día. Ten mal tellado, o Nacho ten a casa mal tellada. O problema é que a Feijóo non hai hemeroteca que lle aguante, Sí. A verdade é que é así. É unha realidade. É dicir, ti lle das hoxe con as redes sociais, vas a mirar aí, e dir, por favor, pero... Hai 4 días, decías. Claro, Concha, hasta os que non o votamos, sentimos vergoña, porque a mí me dá vergoña cando hai xente que estou vendo que está dicindo unha barbaridade, claro, e é un señor que nada máis e nada menos que aspirante a gobernar Mira, a min doume moita Estado. a min de Feijóo tamén dame vergoña oílo falar, pero doume moita vergoña cando puxo como excusa de ser un patán para as linguas estranxeiras e tal, que el fora a escola rural. Mira, doume tanta rabia, como que bueno, los de la aldea somos más retrasadiños. Yo estuve aí en el ambiente de los retrasadiños. Doume moita rabia, porque ademais é unha mentira. É unha mentira. Outro día vin un vídeo de Mercedes Queixas que decía, o sea que Feijóo inglés mal, dice, galego tamén mal. Peor. Entonces, dice, o líder do plurilingüismo nada máis que fala español. Sí, bueno, é mal, cuidado, é mal. Pero é o único líder do plurilingüismo. Claro, xa non entro nas meteduras de pata, sino na linguaxe dunha persona que ademais quere finxir tanto, entendes? Porque todo o mundo dice, pero este home de onde saliu, os que conocemos e tal, de onde se le este rollo tan rebuscado e tal, e dicen, no, pero si... Estamos trabajando en ello exactamente, ¿no? Home, no, pero Aznar xa é así, home, pero este home, de onde saiu? Claro, e eu coincido con Anxos, non? É dicir, é un síntoma de autoodio tan grande poñer como tal, como se os demais, ao final, non fóramos as escolas rurales e tal. Claro, en todo caso, ti non aprendiches. Non quiso aprender, que son moitas oportunidades. Ou non soubo, non... Bueno, a mí, unha familia. do fondo desta historia, deste problema que ten tantas patas, ¿no? Porque non é só eso, regularización, voto emigrante e tal. Hai unha parte por detrás que me preocupa profundamente, que é o tema de que se está pervertindo o exercicio do voto. Están poñendo por diante que o voto non vale para nada, porque está pervertido, porque está usurpado, porque está por detrás se fan estas cafradas, e agora é moi evidente e están resaltando o voto emigrante, ou están resaltando que veñen os migrantes regularizados a votar por nós, a decidir o que queremos aquí, cando esas burradas que está desoindo, non? Pero non é unha mensaxe nova, unha mensaxe que irán repetindo últimamente en todas as eleccións. Sabedes que non hai nada, pois cando foron as eleccións extremeñas volveron a sacar o tema. E non sei que sitio, que pasou, tal. Pero recurrentemente, e eso despois de que convenceron a todo o mundo que como cidadáns, a nosa ferramenta de participación é o voto. Agora invalidan o voto, porque o voto está cautivo, non se sabe, eles poñen o dedo sobre quen cautiva o noso voto. Entonces, tenden a desactivar a xente a votar, a xente que se creeu realmente que a única maneira de actuar políticamente é esa, votar, que non é así, por favor, poboación. E esa é unha parte moi perversa, porque ao final, efectivamente, o recurso democrático principal, ademais de todas as institucións que se queren cargar, o están intentando demoler tamén.
Non vale para nada votar. Están Eu creo ainda que copiando... As institucións non valen, o voto non vale, non vale nada dos recursos. Copiando a lenguaxe de Trump, ¿no? De que está todo manipulado, de que as eleccións son unha farsa. Si non gana él, claro. No, pero dadevos conta que ahora está propoñendo facer como en Grecia, que o que leve a maioría que lle regalen escaño, cantos votos. Sí. É dicir, Pero si xa manipularon, as eleccións están manipuladas desde a transición, porque acordaron o sistema DON, que o sistema DON non é un sistema representativo puro. No. Favorece as candidaturas As que teñen máis votos, non favorece aos que menos votos sacan, que teñen dereito a ter toda a representatividade dos seus votantes. O sea, que levan desde a transición manipulando o voto, e xa se nota que están sempre favorecidos PP e PSOE co sistema ese, non? Claro, aquí, casualmente, salimos ainda moitísimo peor que noutras zonas, non? E queren cambiálo tamén. Claro, pero, a ver, en todo caso, hai unha onda de involución a nivel mundial. E está claro que isto é parte de todo eso. Non? Ahora mesmo estamos falando do voto como se faláramos de... Pero sí que coincido con Ana, eu creo que coincidimos todos no sentido de que isto ten un objetivo que a democracia non vale para nada. Non? E canto peor, mellor. Canto peor, mellor. Entón, claro, pero podes facelo dunha maneira, a ver, igual o que vou decir, non, máis intelixente, ou podes facelo a trompicóns. E se o faz a trompicóns, vamos, arriscas a que te este pasando o que lle está pasando isto, porque podes dicilo de outra maneira, pois hai que poñer outro sistema, vamos a levar ao Parlamento queren que voten tal para que le dejen unha saca de votantes e pueda... Pero, Dios mío, como gobernache ti, entendes? Entonces, eu a verdade é que non sei, eu teñolle moito medo porque efectivamente é o ambiente que respiro e depois ao final todos son iguais e xa non se fala nada de política porque é imposible centrar o debate porque a nos costanos caro aquí, ainda que tomemos notas e tal e toda a historia, xa ao final isto se cae encima da cabeza, non? Entón a xente que sale da súa oficina ou do seu chollo ou de andar poñendo cemento asfaltando unha carretera, realmente como lle vai a sonar todo? Mía, deixádeme tranquilo, non? Entón claro, iso é no que pensan eles, a ver se desgastamos todo isto e depois malo será que non controlemos nosos resortes. Pero que pasa? Que tamén algúns xa non lles dan as contas. E seguramente aí está o tinglado. Ahora, eu digo, si volvendo ao punto cero, garantía de total e absoluta transparencia democrática no sistema de votación da xente migrante. Absoluta. Tamén a daqui, obviamente. Claro, tamén a daqui, obviamente, non? Pero bueno, las monjitas que iban a votar sabemos por que non iban a votar. As bolsitas que carretaban os que iban a votar. Así mismo. Bueno, seguinte punto. Vamos con Venezuela. No, vamos Protección de datos. Exactamente, co teu punto estrela. Veña. A túa proposta é que vai petar nesta tertulia. Bueno, pois mirad, eu a verdade é que si estou bastante escandalizada con todo isto que estamos vendo destes procesos xudiciais onde se publican non só datos que afectan a ese proceso xudicial, sino datos da vida persoal das persoas, bueno, dos personaxes públicos que non veñen a conto e que destruen totalmente a ti e o teu entorno social. Eu penso que non sei que se pode facer, pero ademais vai todo sempre na mesma dirección, hai unha persecución ideolóxica que me preocupa moito. Bueno, a mí xa me preocupa como é a situación a nivel global. Eso é terrorífico e é unha parte, seguramente a parte máis grave. Pero en realidad eu creo que cada vez máis carecemos de privacidade. Esa parte, unha porque publicamos e outra porque se consigue facilmente. A xente pode a un golpe de clic conseguir moitísima información sobre nós, incluso sin que aportemos nós. E realmente iso dá moito medo, Pero esta parte, a parte de utilizalo o xuicio público, porque ao final é o xuicio público que non vas ganar nunca. Eu creo que nunca xa máis. Ainda que ganen nos tribunais e as sentencias señan favorables, ao final sempre vai haber un motivo de dúbida sobre calqueira persona que estivese
sempre pode haber algo que a alguén lle pode parecer sospeitoso, aínda que non teña, que é o peor de todo, que a maior parte das veces se falan sen argumentos, sen datos, sen realidades, por un díxome, que está moi ben para viajar el visillo, pero para unha realidade social, non. E O sea, te pode destrozar en un minuto. iso os estamentos superiores que tiñan que guardar a privacidade, neste caso a xustiza, digo, porque A xustiza e a policía tamén, e a A policía. policía. A policía, cuidadiño. O sea, a xente que ten que guardar eso con celo son os que máis están dilapidando a vida. Xustiza, institución de xusticia, policía e prensa, E hasta unha parte da fiscalía, que tamén os fiscais tamén hai unha parte aí guerrillera. Todo el que pueda que haga. Eso, Xa dixo así mismo. Que nos Así dixo, mesmo. están facendo. Esa Pero é frase que dá curioso arrepios, Dios porque mío. No, pois, o están a a facer. periodista esta, Sara Santaolalla, viña onte que publicaron as fotos de cando era menor, as fotos da familia, as fotos do pai que xa lle bueno, pero morreron. está de moda isto de meterse cos pais, No, agora non. Sí, Con o todo- de Zapatero, as fillas, non sei que, tal, o sea, O eles son os... irmá. Pero é que non se trata solamente de facer xuicios políticos, se trata de que a xente teña datos de toda a familia, hai que hundir a familias enteiras como seña, con motivos políticos. Algúnas, Bueno, outras non. claro, Outras non. claro. Os Franco pasarán Por polo eso, mundo. si as familias e os datos se descubren sempre dunha parte, quere decir que os que o están facendo son a outra parte, non van ser os Evidente, mesmos. O sea, o tema é evidentemente. clarísimo. Si ti non estás nun bando, estás no outro. Pero que pasa? O que decía Carme, que si os que nes tiñan que poñer coto eso están favorecendo o tema, como é os suíces que deberían de O protexer peinado datos, ese que terrorista. claro, os xefes de gabinete, os xefes de gabinete que son os primeiros en publicar datos personais, sin embargo, os datos das súas enfermedades co alcoholismo, non sei que tal, eso se tapou rapidamente, me entendes? O sea que... E datos que ademais tiñan que estar en riba da mesa, non me gusta outra vez referirnos ao fijo, pero que é laiante. Agora con isto que se está empezando a destapar na prensa nacional, que eu o vin algunha vez, Estatal, non? Estatal, sí, na prensa estatal, que empezan a falar de que si a irmá é a de Eulen, que si o cuñado é de non sei... Digo, e eso, eu sempre pensaba, digo, cando se está a meter con la Begoña Gómez, con o irmá con ese señor, que además parece que é un ilustrado da música, que é un Que ten referente en currículum, Europa, ten un currículum que é unha efectivamente. maravilla, e O sea, resulta que os está aí... indocumentados cuestionan a eso xente con capacidade, de viña verdade. outro día dicindo o Nacho Duato que lo coñeces hai moitos anos Sí. en Rusia, non sei que el tipo tiña toda a fama, e aparte está nun E posto o teñen- de libre designación, o sea, pero igual Sí. os datos se manipulan como... O caso é que a opinión pública se forme unha... Claro, pero eu creo que hai o pecado original eu leí outro día unhas declaracións de Joaquín Urías, que creo que foi letrado do Tribunal Constitucional, e eu lo explicaba moi ben, decía, a orden do xuiz nada máis que permite que as escoitas que se fan, é dicir, o irte ao teu teléfono móvil e coller datos aí, nada máis que se poden referir ao tema que se está investigando. O decía Garzón E tamén. que hai unha obliga de que a policía Non lle toque o resto. non lle toque, que se desfaga automáticamente de todas esas probas. E claro, o problema é que non solamente non se está facendo, senón Que se está que divulgando. eso vai a todo o expediente e o expediente lo pasan ás partes, é dicir, aí en este caso, hazte oír, Eso... que foi un dos denunciantes, yo pasan as ten partes acceso a si unha cantidad de quere o información, xuiz. Si quere o xuiz. O xuiz é o que decide Claro. que cosas van ás partes e que No, cosas no. non vai todo automáticamente. a ver, bueno, do que leín eu, a mellor tamén o leín mal, si hai partes no que che quitaron do teu teléfono que se refiren á túa vida privada, iso hai que apartalo da causa. É o que Iso estou non pode ir no expediente, non hai que o decido o xuez, non pode ir no expediente. Claro. É que non solamente o incorporan ao expediente, sino que yo pasan ás partes, é dicir, hai
de 18.000 folios con a túa vida onde estás bailando rock and roll ou lo que sea tal, esa vai tal, con o cal ti lle das un argumento para que toda esa política de enverdar e de tal, yo das a quen está facendo denuncia, que neste caso unha das organizacións se hazte oír, e se ponen las botas, entón xa estás condenada. Sí. O sea, xa estás, non hai nada que hacer. Xa se meteron, mira, e baila, tal. No, pero mira, o presidente do ahora goberno está tomando unha copa de caña. Xente que nunca se preocupou de cuestións políticas, que me dices das joyas de Zapatero? Non sei, Claro. Pero haberá que falar, que enxuiciar, que ver que pasa cas cosas. Non, aquí xa está, o tema xa está falado. Está condenado este home, faga o que faga, sea inocente, me dá igual, xa está condenado. É como el, o tema do fiscal do Estado, estaba condenado desde o primeiro momento que sabe o proceso. Ahora que están con Zapatero co do Plus Ultra, onte viña que o García Castillón foi nun avión de Plus Ultra con xente a falar deste tema a non sei onde. Outro día lle fixeron unha entrevista en Telemadrid, e ele estaba na sede de Plus Ultra, o sea, o set da entrevista era a sede de Plus Ultra. Pero non vai pasar nada. Claro. E vos lembrades daquel, como era, aquel presidente do Consello do Poder Judicial que se iba co seu novio por todo o mundo pagado polo Consello, como se chamaba? Non me lembro ahora, pero ainda me lembrarei. Que foi un escándalo tremendo, que decían que a máis xa estaba xubilado ou iba a xubilarse, seguía indo co novio a actos por aí que non existían, era simplemente que tiñan a porta aberta para facer o que lles dera a gaña, con cartos públicos, unhas vacacións de luxo por todos os lados, el e quen a el lle parecera. Entón, aquela intimidade que se sacou a relucir porque era con cartos públicos durou 4 días. Vivar. Non sei que Vivar era. O presidente... Díaz de Vivar. Ese era Don Rodríguez. El famoso. Era outro elemento. Sí, este era... Pero bueno, ese tema, como sacas siguen exactamente igual. O mundo da xudicatura. E o caseiro de medir unha parte e outra. Pero a cousa se complica moito máis a parte do papel que está xogando é dicir, eu digo, a UCO, a gran parte da xudicatura, aí forman un tándem que xa lles vale, non? E despois tamén hai unha parte que tamén depende de nós, porque nós tamén caímos, unhas máis e outros menos, no tema das redes sociais para ver a trapalladiña que poñen, e depois, como nós tamén, eu creo que non sei que eu comentaba ao principio, como nós tamén poñemos en público parte da nosa. Eu sempre, outro día fixemos as fogueiras de San Xoán, e oye, por favor, non quitedes fotos para poñer aí. A mí non me interesa estar, entendes? Eu si quero salir nunha foto, a poño eu. Patas para arriba, facendo pino puento, como sea. Pero non, porque depois, ao final, a xente non manipula todo eso, non? Porque temos unhas mentes tamén un pouco retorcidas. Fala por ti. Sí, iba a decir. A mí non me metas nesa ya. Non, eu falaba de min e as miñas circunstancias, entendes? Pero, entón, a rede, e claro, eu creo que as redes sociais, o descontrol que está habendo, porque nós xa lle estamos regalando parte da nosa imaxe, parte da nosa vida, xa temos regalada as redes sociais, os que estamos aí, as cousas son como son. E como tampouco non somos quen, algúns, non somos quen de manexar eso con prudencia. Bueno, para traballo está ben, que sí, muller, pero ahora hai un debate sobre, por exemplo, a nova normativa que aprobou o Estado sobre o tema de control, sobre o tema da privacidade e tal, xa hai unha referencia ao tema de como a utilización da inteligencia artificial, de como hai que xestionar todo eso, que chegamos xa un pouco tarde. Porque eu indo a falar outro día, está moi ben, non sei que, un tipo falando de música, non ve, lle das a unha tecla, xa che compón unha canción, pero claro, todo isto, ao final nos movemos en eses parámetros tan básicos, estamos aí, onde se fai un cartaz,
e toda a historia, e a min, en fin, nos... O te pon a voz. Claro, xa vos enseñaría unha foto que me quitaron a min tocando a guitarra Sí, hai un sabe. mes, por favor, home. Podo ser máis guapo, máis feo, pero non son de plástico, joder, entendes? No? Bueno, pois todo así. Entón, eu penso que chegamos tarde aí, porque xa temos unha norma que nos ten, unha norma que ten donos, ademais, e unhas redes sociais que teñen donos, que manexan eles e que nos marcan as pautas a continuar. Entón, si todo eso que está pasando no ámbito policial e judicial o metemos en esta caixa que lle das a unha tecla e sache tal, estamos perdidas. É que o... Perdonade, pero teño un mal día. É que os tesouros hoxe en día Era non diva. son nin as fábricas, nin as minas, nin tal, son os datos. É a Eses información, son os sí. tesouros, son os datos e o manexo que se fai deles. Non me lembraba, non era Vivar, era Carlos Díbar, que expresidente do Consello Xeral do Poder Judicial e Tribunal Supremo entre 2008 e 2012, que dimiteu no 2012 por un escándalo de viaxes a Marbella cargados por non pedir, pero non iba de vacacións, iba de Sí. picos pardos. Por aí, non? Como decía a canción de Pérez, no estaba muerto, estaba de parranda. Claro, pois ese pero eso durou 2 días, xa agora costa traballo hasta topalo na prensa. Xa. Porque eso sí que o fan É desaparecer que esa é outra, como se rapidamente. visibilizan as cousas, Claro, non? claro. A utilización que se fai, como pervirte en unha noticia, como se pervirte facilmente, No, pero quitando de vedes que o contexto, fan- poñendo simplemente... o fan Isto pasou sempre. Con é concellais, con non sei cosa, Sí. é igual, de arriba a baixo, Eso con sí, calquera. Pero, Sí. oiche, Emilio, os que pasamos pola política, eu creo que isto hai 30 anos non pasaba. No, Sí, home, pasaba. no. Aí canto hai do caso. Solo acórdate Sí, la a que lle... nevenca esa de Ponferrada, por Eso, exemplo. a nevenca. exemplo. Acórdate Sí, do que lle bueno. montaron a Anxo Quintana. Claro, a ver, iba a Destrozaronlle a vida. Claro, a ver, Sí. Que o Todo se recordou queía. outro A día ver, o Pedro o que Sánchez está- con... o que está facendo o PP ahora a nivel de Estado, non sei quen yo decía outro día, eso xa ensayaron en Galiza nas eleccións autonómicas do ano 2009. Eso está clarísimo, Como non te podo gañar políticamente, vamos a ir ao teu ámbito familiar, eso xa pasou. Pero quero decir, eu non é dos que pense que calquera tempo pasado foi mellor, pero creo que se mantiña moitísimos máis as formas no debate político e nas cousas que se decían e a forma que se decían. Sí, a mí tamén me Eu estuve no meu concello onde pero onde o houve debate de todo. político é que cambiou dun No tempo pasou relativamente Bueno, corto a a ver, as cousas se levaban de outra maneira. O debate político cambiou a peor, Claro. sobre todo desde que marchou. Bueno, en todo, desde que non? marchou desde que marchou, a política é reality show. pero desde que marchou Esa está, Feijóo nada para máis. Madrid. Pero non O din que Casado desde que hai dimiteu internet precisamente por eses e líos. todas estas cousas, a inteligencia xa baixou non sei cantos... Claro. Pero No, non vos bueno. acordades, perdoade, non vos acordades daquelas sesións tan broncas nas Cortes Españolas cando era nos últimos momentos de Felipe González? Non vos acordáis do Vaya, vídeo sí. dos Doberman? Empezou Carai, coas duro. E aquel Antonio Hernando, cando era o Sí. portavoz, que era unha Sí, tras Bueno, outra. pero Pero sempre- ainda así as pero formas ainda non así, eran nin parecidas. Oxe, oixe, Anxos, oxe colles calquera 5 minutos con o debate máis vulgar, máis intrascendente que poida haber, e xa escoitas auténticas barbaridades, que non hai E necesidade de todo eso. rallantería, Concho. porque además Claro. esa rallantería Entiendo. repetida Sí, sí. e Claro, sí. Eu Os prostíbulos de aí non sei que, bastante. home, Sí. non é que non se poida falar deso, pero terás Se outro pode argumento falar para todo. falar dunha lei, non? Pero aparte hai que falar de cousas con que teñan un contido, ¿no? Porque o tema ese das saunas, non sei que, non sei nin como é, nin me importa, pero ese era un negocio legal, parece ser. Estos días sale na prensa, bueno, eu xa o coñecía hai tempo, a farmacia de Pontedeume, Sí. que parece ser que a novia, a compañeira, ou que seña, de Feijóo, que o abuelo, non sei que leches, Incautou, durante ¿no? Cando se eso. cargaron Ora, sí. ao farmacéutico para quedarse ca farmacia, non? Xa. Eso
Pero sale No, na pero prensa. esa historia, eu a É sabía. real, sí. Sí, no, esa historia eu xa escoitei aí. É que os temas da lei de memoria, por eso Claro, queren tumbar, claro. porque está dando lugar Claro, a moitas claro, cousas e van a claro. empezar as reclamacións, Claro. que eso o que non queren Claro, isto. Os mortos lle importan non pouco, falemos pero... da lei de memoria, falemos do que a nós nos interesa. Exactamente. Pero que no fondo é unha forma de cargarte todo iso. Sí, sí. A ver como quitamos eso de aí. Claro, non claro. Sí, las Onte nos España, ya falaba sabemos. Bueno, hubo por todos os lados. unha familia que lle roubaron unha Claro, central hidroeléctrica, claro. tamén, o sea, que claro, é que iso que hai detrás de todo isto. Que aquelo se tapou, non, eso non é, son cadáveres, non. Hai 1000 historias detrás de cada En unha cada desas sitio, persoas ademais, e en cada- nunca se fixo reconto dos vitimarios. Empezando polo fundador de toda esta raza. Claro, tamén hai que decir unha cousa, que efectivamente, e eu tamén o quero decir aquí. O PSOE chegou moi tarde a todo este proceso. Sí, eu concordo. Porque levamos desde o ano 77 que foron as primeiras eleccións, Porque o primeiro foi participar vai na facer Allada. 50, claro, exactamente. Entón, Home, mira, só De aí ven a- Felipe mellor- de aí ven a González. corrupción, é mellor precisamente. chegar, Claro, pero chegamos moi tarde, porque xa hai xeneracións que non van entrar nese debate. claro. A non ser que tuveran o privilexio, que algunhas tuvemos, porque o vivimos máis de cerca, ou porque nos falaron deso, pero agora costa moitísimo caro. E encima, por exemplo, mirad agora o que está pasando no Ensiro, non? Con esta nova instrucción que quedan quitando de Cuidado, control ideolóxico, contra o control ideolóxico. Dice que é contra o control ideolóxico, non, é para eles Para facer o o control control ideolóxico, ideolóxico. para o control ideolóxico, Claro, hombre, sí, claro. que non hagan excursiones a tal sitio e que non vaya fulanito a hablar allí. Claro. Bueno, só hai que pensar que non, bueno, eu que xa son un pouco maior, que non votei a Constitución. E non se volveu a tocar a gas Zapatero que fixo para cambiar O centro. Sempre, cando mandan os Pero, bancos en cambio, que digo, fan falta, nunha claro. democracia, digo que, joe, que os referéndums, que as cousas tiñan que ser máis participativas Pero- de cosas. E a OTAN tamén, o Felipe Pero montou vos aquel- mirade como son as cousas. Felipe González, que foi o que non se preocupou absolutamente para nada de restituir a memoria de tal, sepultou eso, nada, como debaixo da alfombra. Foron os sucesores, foi no goberno de Zapatero e foi no goberno de Pedro Sánchez que se impulsaron estas importantísimas leis de memoria histórica, de memoria democrática, non? E fixadevos como agora maniobra o Felipe González, como se alinea Co Aznar. coa dereita e coa extrema dereita para barrer da face da terra, para intoxicar, para envenenar todas estas persoas que deron un paso adiante neste sentido. Outro día decían, non é que Felipe González se venda a dereita, Que estuvo vendido sempre. se alquila. Sí, é certo. Agora se alquila. No, pero Felipe non, a ver, eu tamén digo, vou dicirlo con toda claridade. Felipe non pode decir máis que o que di, porque ele é parte de todo este entramado. Claro. Houve un pato, tres maiorías. houve un pato de silencio, claro, Que aí se a pudo transición cambiar se o fixo país a para cambio de ben. tu medallo te doi, e Felipe fixo o que tiña que facer. Entón é normal que diga o que di. Eu o que lamento é que o PSOE, que poido ter, que foi o que quixen decir antes, que o PSOE que poido ter feito isto no momento en que había que facelo, como se fixo noutras partes do mundo, en Chile ou noutros países, que non están tan afastados desde o punto de vista temporal, que o fixeron, e nós ainda aquí debatindo, bueno, eso mellor, bueno, había que ver o que pasou, fulanito de tal, non sei que... É que daquela Por favor. houbese sido o momento para resarcir ese pacto que se fixo daquela coa transición con tres maiorías como tuvo, se tiñan que ter cambiado as cousas e todo o que se fixo naquel contexto con medo e con Por eso, se podía ter por eso cambiado, os rapaces non o ahora fixo, falan do non- franquismo como se Bueno, fora claro, unha época pero que hai que tratar, porque Vou dicir unha cousa, o pero... conseguiron con todas esas Claro, maniobras. claro, e de que van a falar se nadie se explicou nada? Claro. Nada. No, ya se explicaron Bueno, terci claro, versión. exactamente. O primeiro é que hubo unha Entón, guerra civil. Eso xa é a primeira mentira de todo este tema. O sea, Eh, un golpe de un Estado. golpe de Por Estado, certo, sí. sabedes que queda sí. vivo aínda Kiko o guerrilleiro. É o último guerrilleiro que queda vivo aínda. 100 anos fixo este. Jolín. Vaya. Aínda sigue vivo e parece Bueno, ser que ainda... E golpe de Estado
que se está, para mí se está a facer nestes tempos de claro. outro xeito. Do xeito sin armas. Daqueles Claro. polvos, Claro. estes lodos, Home, porque... claro. É que non se cambiou nada. Ahora de outra Seguiron os maneira, mesmos pero nos mesmos sitios. igual. Queren cambiar ahora a lei da jurisprudencia para que entre máis xente nas judicaturas. Máis xente pobre. Máis xente pobre que o que non hai normalmente nas legislaturas. Pois problemas, o sea, están poñendo problemas a todos. Nos quedan uns 10 minutos, non? 10 minutos? Sí. É que falades un montón, non quero decir nada, pero falades montón. Vos parece que deixemos de lado o de Venezuela, porque é un tema, home, que a falar de cuestións políticas en algo que ainda está aí, non sei se vale a pena. Falamos do tema do control ideolóxico sobre a educación, que, por certo, no debate sobre o estado de Galiza, Rueda se comprometeron a entregar o plan de normalización e de todo eso no primeiro semestre, acabou o primeiro semestre. Lingüística, falamos. Sí, non presentaron absolutamente nada. Había 11 equipos traballando sobre o tema, nada, de momento, están, metendo máis baza no tema das intervencións na política de educación, e a cousa non vai a peor, vai moitísimo a peor por cada momento. O tema da lingua, bueno, se está vendo, non? O da televisión de Galicia é un auténtico Unha vergonza. Escándalo, un auténtico escándalo. A min tamén vergonza. Un incumplimento permanente do estatuto da propia radio e televisión. Eu teño que escoitalo porque moitas veces estou ali na cociña, eu cociñando, meu pai sapeando e ve bastante a galega. Claro, pero eso mete medo. Teño que decir que o meu pai a maioría do tempo está toqueando, e queda aí na galega, pero as tonterías que eu escoito, o nivel é tan deprimente, tan vergonzoso. Sí, pero que se está forrando un porrón de xente a conta deso dos cartos da galega, porque cada vez menos audiencia, pero cada vez máis presuposto aos amiguetes. Pasa que eu aí teño un debate que é difícil de conciliar as dúas. Primeiro, esa percepción que é así, e segundo, acarrase por saber que eso estou pagando eu. Porque a min que televisión de non sei que, televisión de non sei cuánto, que son empresas privadas, fagan tal, nada, cambias de zapi ou apagas a televisión. Pero a min, que unha televisión que estou pagando eu, que ten uns principios e que ten un objetivo por lei marcado e tal, que non se está facendo, a min é igual que se non se respeta, é dicir, que é igual que se teño un contrato polo servizo de abastecimento de auga e non me dan auga. Eu digo sinceramente. E tuve en debates con xente incluso do meu entorno, como ves a telegaita? E como escoitas, falando da radio, como escoitas eso? Escoito porque é a parte miña. Claro, porque é que senón tamén, ao final, o que vai a pasar aquí é que van facer o que lles pete e dentro de 2 días venderlle a unha empresa privada. Entonces, bueno, básicamente xa está sendo así. Claro, pero está sendo así tamén. As produtoras son privadas. Está sendo así porque eu me acordo que cando íamos ás manifestacións que houbera os venres negros, cando empezaron a facer os profesionais, eu falaba con algunha e lle decía, este tema hai que quitalo dos profesionais, hai que leválo, eu sei que é complicado, pero hai que leválo á rúa, hai que facer unha campaña para decir que iso é noso, e que non nos lo toquen, porque é sagrado, porque no que ten que ver con o tipo de información que recibimos, coa normalización da lingua, por exemplo, tamén, que a televisión sexe unha maneira ou de outra, non é indiferente. Claro, entón non lle estemos deixando todo o campo a estes auténticos salvaxes que están aí, porque é así. Aquí pasa o que pasou, por exemplo, con o programa deste señor, do Roberto tal. Manolo, de verdad. Sí. Dalle Roberto Vilar, claro. Manolo. O programa máis zafio que máis zafio, máis caro e que ademais encima está infringindo normativas laborais. E aquí non pasa nada. Non, xa dixo Rueda, non é el único. Non é, claro. Seguramente non é el único. Xa está. Antes de pechar, dade a vosa opinión sobre si pensades que van a aprobar as modificacións do himno galego.
pensades que o PP vai Pero aprobar... por que cambias, pero por que cambias de No, tema é o tan mesmo facilmente? tema. Eu ainda estaba pensando Estamos falando na do mesmo educación. tema. Non estamos falando do Sí, mesmo porque tema. vai entrar no mismo paquete. Vai entrar no mismo paquete. Pero a ver, Bueno, Emilio. a ver, Ti Emilio, fala non- do que queira. Emilio, non tes a palabra. Tes a Exactamente, palabra. xa está. No, eu volvo Agora modero eu. o tema da educación. Pareceme gravísimo esta intromisión no que os profesionais do ensino lle poden falar ou non lle poden falar aos seus alumnos. Pareceme absolutamente gravísimo. Porque iso vai en contra dun principio fundamental, que é a liberdade de cátedra. Claro. Ti, mentres non vayas contra os dereitos humanos, contra os dereitos do neno, podes e debes falar cos nenos de calquera tema, con liberdade. Naturalmente, dicindo, bueno, isto parte obxectiva, isto é a miña opinión, porque todos temos opinión, e animalos a eles a que expresen non só os seus coñecementos, senón tamén as súas opinións. Ensinarlles a diferenciar o que son verdades obxectivas do que son verdades subxectivas ou falsedades. Pensamento crítico. Eso vamos é, a decir. pensamento claro, crítico, sí. ese No fondo está. es- E a min que non me veña ningunha inquisición a metérseme na clase, porque xa era o último que nos faltaba. E paréceme tamén gravísimo estes intentos que hai de meterse nas probas Bueno, do as acceso probas á da- universidade, bueno, non sei que, bueno, que xa... É que, Anxos, o problema é vamos que dicir unha vale cousa, calquera cousa, aquí xa. como profesora, era un auténtico calvario dar segundo de bacharelato por isto, porque todo o mundo sabía a nota que tiñas que poñer, todo o mundo. Sabían os alumnos, sabían os pais, e ata sabían os teus compañeiros. Era alucinante. Así que, non sei, pero bueno, isto é un pasito máis. E sabía, claro, o inspector tamén o sabía, todo o mundo sabe. Entón xa, que poñan as notas os inspectores, que poña a nota o conselleiro de Educación, e que poñan unha maquiniña con unha especie de salmodia, supoño que será a rezar o rosario Pero que nas igual o que clases, se Non des, para que os nenos... non des idea. Pero que No, igual no. o que se trata E despois é fala- das estadísticas. Despois falan do réxime dos talibáns, que é, claro, vemos como funcionan os réximes teocráticos e os réximes autoritarios, pero pouquiño a pouco estánse impoñendo aquí por todas as partes, non? Un control ideolóxico bueno, repugnante. A min, Igual se pasan de querelo facelo tamén e a xente tamén nova se revela. sí, seguro Igual, muller. que va. Hai No, que dar un penso pouco de que- esperanza. Eu supoño que porque- con esta nova norma que ademais aquí tan adrede cando empeza o período vacacional, a volta de curso haberá que darlle unha volta, non? Incluso os que xa non temos pais de nenas ou nenos en idade escolar, porque nos afecta a todo, claro, é o que dis ti, o sea, que pasa aquí, agora xa aquí, isto vai total e absolutamente teledirixido, pero volvendo ao tema da televisión, vin unhas imaxes onte, de verdade, están colgadas polas redes sociais, da directora xeral esta Concha Pombo, me parece que se chama, non sei como le chaman agora esta, da compañía de radio, non sei, ten un nome tal. Hai unha pregunta que lle fai, me parece que Olalla Rodil, sobre a baixa da audiencia, non? Que está Que cantada, escandaloso, non hai. sí. Unha señora mirando un papel non levanta a cabeza en 5 minutos e falando según non sei que, hasta dixendo, esa persona é directora de todo o Un medio de entramado comunicación. No, É antítese da comunicación. Pues así sin funciona. contestar o que se lle pregunta, lendo unha especie de comunicado que non dicía nada. Lendo. Lendo Mal. Que nivel? O sea, Era nin Emilio máis eu que vergonzosa, leemos todo, vergonzosa. que todo o mundo sabe, pero facémolo ben, non? Agora ademais Emilio como nos puxo a maquinilla aí para que nos vexe, No, é para que para que se vexa que eu traio aí. Como poden poñer, é dicir, o Partido Popular, un partido tan grande, con tantos militantes, con, ademais, que presume, non, sí, O capital aí, humano que teñen, non? as elites tecnolóxicas, educativas e culturais deberían de estar aí,
e poñen unha persoa que non se remexe, que lle queda grande o cargo por todos os lados, que non sabe responder, non sabe o que ten que dicir, que se arruga. A imaxe e semellanza do Era líder do De seu todos, partido. es que son todos iguais, de A verdade. imaxe e semellanza. Como pode facer eso? Pois como Líderes fai dóciles. na parte de arriba de todo, na parte de baixo será peor. Claro, Bueno, líderes dóciles, non hai outra Temos que contestación. rematar. Queda por desgracia, clausurado temos este. que rematar. Pero eu, antes de rematar, o sinto por ansios. Pero estes días... Pero iso é un tema para xa. para o No, o porque próximo. vai salir na xunta estes días. Si van a aprobar ou non os cambios no himno que recomenda a RAC máis o Instituto da Lingua. Eu penso que non o van a aprobar. O Consello da Cultura Perdón, o Galega, Consello da a Real Cultura e Academia a Real Academia. Porque xa están dicindo que ese non é un debate que haxa na rúa. Claro. O Pois sea, que xa están empezando cas Pero entón non disculpas pregunte, antes xa de sabes a contestación, No. non o van a aprobar. Pero estaba Eso non está na pedindo rúa. opinión. Eu penso que non, eu Que penso non. que o PP non vai a aprobar. Bueno, vos Como non digo se vai unha a aprobar cosa. a reforma da Lei de Normalización Non dades Lingüística, falar. porque na crónica do Nós de onte xa viñan os datos que cantan, non? Dice que houve 2.400 aportacións ou tal, e a maioría da xente que aportou aí, lingüistas e tal, se están dicindo que eles non se fan responsable do uso que faga a xunta deso. Que nos están dicindo? Que van facer o que lles dé a gana, como sempre. E Bueno, o conselleiro de Educación vestido de galega exactamente. Xa está arreglado. no carnaval. Eso Sí, é sí. eso é a mentalidade. Bueno, un día máis Non, damos non, as sí, grazas. Por sorte non o Despois vimos. ensinoche a Por imaxe. sorte non o vimos. Un día máis agradecemos No carnaval, aos Ah, que entrou, nos claro, escoitades, claro. a paciencia que tedes e aos que non tamén. Xa vedes que a miña labor como moderador non é doada. Somos rebeldes. Por demais, Home, estamos aquí, botalle máis leña. Cando estamos en pleno Dios, ardor, viva esta- cambias ti o Acaba de argumento, pasar San Xoan e San Pedro se normal. pasou, ainda non. Sí. Ai, sí, tamén. bueno, Oh. dito. Bueno, podemos decir que Moitas grazas. está en debate a túa continuidade. Agora que hai tantos movimentos nos medios de comunicación, nos grupos de comunicación nesta tertulia, vai haber unha reconsideración do teu papel. Primeiro, por non traer os guión, e segundo, Home. porque non está sendo Eso foi ecuánime. tremendo. Xa falaremos. Bueno, bromas aparte. Un Que? bico a todas. Vos despedides ou non? Adeus. Inesto. Ata Ata pronto. a próxima. Hasta logo. Ata a próxima.